Entre as máis de 2.000 especies invasoras establecidas no continente europeo, 66 delas son observadas con especial preocupación. Son especies cun gran potencial de impacto ambiental, social e económico. Entre elas a vespa asiática Vespa velutina, o primeiro caso de invasión exitosa dunha vespa exótica en Europa. Detectouse por primeira vez no ano 2004 no suroeste de Francia. En poucos anos xa ocupaba boa parte do país. Entre 2010 e 2020 estableceuse con éxito en 9 países veciños: España, Portugal, Italia, Alemaña, Bélxica, Holanda, Luxemburgo, Suíza e Reino Unido. A expansión da vespa velutina no territorio galego caracterízase por partir dos puntos de introducción, que especialmente son zonas de costa, portos como Ferrolterra ou Pontevedra, e a partir dese punto foise expandindo cara a zonas climáticamente favorables. Primeiramente expandiuse en zonas de costa para posteriormente colonizar áreas máis continentais. En Europa, o fenómeno de expansión foi moi semellante. Partimos do punto de introducción, que foi no suroeste de Francia, no ano 2004, e a partir dese momento foi colonizando zonas climáticamente máis favorables, iniciando pola costa. Isto obsérvase moi claramente, posto que foi moito máis lenta cara ao norte, que son zonas máis frías, e cara ao leste, que son zonas máis continentais. O que estamos intentando facer é caracterizar o nicho climático da especie, é dicir, cales son as condicións climáticas na que a vespa velutina pode vivir, para posteriormente levar esas condicións a un espazo xeográfico e poder decir cales son as localidades potencialmente invadibles pola especie. Basicamente, entre maio e xuño, dependendo do ano, e novembro, pois nun quilómetro cuadrado de toda a superficie de todo Galicia, pode haber 100.000 velutinas, que é unha densidade moi grande, e además un organismo grande que ten moito efecto, moito impacto, porque é moi activo. Frecuenta os mesmos lugares que os polinizadores autóctonos, vai aos seus propios niños a atacalos, e, bueno, pues, entón a súa presenza pode ter impactos moi relevantes. Estímase que podería establecerse en boa parte do territorio europeo. Un grave problema que é necesario abordar cun enfoque internacional e estrategias comúns. No proxecto Atlantic Positive participan 10 institucións de España, Portugal, Francia, Irlanda e Reino Unido cunha ampla experiencia no estudo desta vespa asiática. O proxecto conta cun orzamento de máis de 2,3 millóns de euros financiado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e os socios participantes, que tamén achegan coñecementos científicos e tecnolóxicos en diversas disciplinas. Tamén colaboran outras 20 organizacións, entre elas asociacións de apicultores de varios puntos de España, Portugal e Francia. O obxectivo principal do proxecto é minimizar a expansión desta vespa asiática e o seu impacto nos ecosistemas e no desenvolvemento socioeconómico da zona atlántica, así como desenvolver e probar novos métodos de control baseados na bioloxía da especie e na protección da polinización. ¿Qué pasa con los polinizadores? Bueno, que son atraídos por las flores de las plantas. Las plantas tienen sus estrategias, sus aromas, sus colores, una floración de determinadas formas cada especie, y atraen a los insectos hacia esas flores para hacer su interacción mutualista de polinización, obteniendo recompensas. Gracias a esas recompensas, la planta obtiene transporte de polen entre las flores, la polinización. ¿Cómo afecta a vespa velutina a los polinizadores salvajes de diferentes formas? Una de ellas es por predación, es decir, vespa velutina ataca a otros insectos y lleva una parte de ellos a su nido para alimentar a las larvas. Esto no es que los adultos, que son los cazadores, las coman directamente allí, sino que las llevan al nido. Entonces, para alimentar una gran población
de larvas pequeñas que tienen mucha hambre, ellas necesitan cazar un montón de insectos. También consumen carroña, pero una buena parte de la ingesta proteica de una colonia es a partir de otros artrópodos, de insectos. Y claro, los insectos, muchos de ellos son polinizadores. Os pétalos de cores, as flores vistosas, o saboroso néctar atraen a numerosos insectos que esparexen o pole entre as flores. O pole dos estames adírese aos insectos que ao entrar en contacto coa parte feminina da flor polinizan as plantas. Ademais da súa importancia vital a nivel de ecosistemas, os polinizadores son esenciais na agricultura e na produción de alimentos. Mais do 75% dos principais cultivos necesitan a polinización por insectos para a súa reprodución. Preto do 90% das plantas coñecidas requiren o servizo de polinización proporcionado polos animais. Coñecer a dieta desta vespa asiática en Europa é fundamental para poder avaliar o seu impacto nos polinizadores autóctonos. From various other studies where, for example, there have been evaluations of the range of species that Vespa velutina feeds on that have highlighted that goes well beyond honeybees, and that honeybees maybe 30% of their diet. Sometimes in particular urban environments it can be as high as sort of 60%, but typically 30% is more normal, and then Vespa velutina will be feeding on wasps, on other bees, wild bees, on flies, particularly hoverflies, which are important pollinators. But they can basically attack a wide range. It was very surprising how broad their impact can be. And there's been an evaluation done in France where the assessment was that one nest can collect over 11 kilograms of insects during the course of its life. And that obviously is quite a significant impact on biodiversity. Investigadores franceses estudaron 16 niños no suroeste de Francia entre 2008 e 2010 mediante técnicas xenéticas e morfolóxicas. Identificaron unhas 160 especies presa de vespa velutina. Entre elas, aproximadamente un 38% son abellas, un 30% moscas e un 20% avespas sociais. A maior intensidade da depredación produciuse no mes de outubro. Os datos obtidos suxiren que as velutinas son depredadores generalistas e oportunistas, habitualmente depredadores dos insectos localmente máis abundantes. El problema es que Vespa velutina caza un montón de insectos, pero no los caza todos ellos al azar porque se los encuentra en el campo. Ellas son muy listas y usan también las flores como sitios de cacería, porque allí se concentran una gran cantidad de insectos, una gran cantidad de actividad y las presas están más concentradas. Entonces ellas aprovechan esa interacción mutualista entre flores e insectos para ir a cazar allí. La cuestión es que al ir a cazar no solamente están retirando individuos de diferentes especies que son sus presas, sino que también modifican el comportamiento de los insectos en las flores. Al modificar la cantidad de insectos y el comportamiento de los insectos que van a las flores, cambian la polinización de las plantas, cambian ese servicio de mensajería, de transporte de polen, están cambiándolo, y ya hemos visto evidencias de al menos 2 especies de plantas nativas, plantas importantes a nivel ecológico que sostienen una parte de todas esas interacciones que ocurren dentro de los ecosistemas. Ellas están, estos depredadores que son muy eficientes, inteligentes y aprenden, están cambiando
Entonces, no solamente las poblaciones de insectos, su comportamiento, sino también la reproducción de las plantas. Esto probablemente va a tener repercusiones a nivel de ecosistema. A perda de polinizadores ten graves consecuencias para as especies que deles dependen para a súa alimentación ou reprodución. Unha grave perda de biodiversidade, de servizos ecosistémicos e de produción de cultivos. Entre as causas antropoxénicas máis importantes deste descenso das poboacións de insectos están o cambio climático, a perda de hábitats, a intensificación da agricultura, a exposición a pesticidas e patóxenos e a introdución de especies invasoras. The importance of Vespa velutina in regard to other stresses that affect the survival of honeybee colonies. We actually did a survey for the UK government where we approached various stakeholders and actually tried to ask them to make an assessment and how they perceive the danger of Vespa velutina versus, for example, Varroa, versus climate change, changes in land cover, and all these other factors. And it was interesting that even amongst experienced beekeepers, Vespa velutina was not always number one. There was a recognition that it's one of many factors that are acting together, and from that point is no less significant. But then Varroa is clearly a big factor. Then climate change is a factor of concern and how that affects the forage availability. And depending on the region, in sort of Portugal and in parts of Spain as well, forest fires was even mentioned as a factor that is very important. So those factors are all very high in the perception of beekeepers, factors that can act together to potentially decrease the survival of colonies. So in tackling or in trying to improve honeybee survival, it's important that we address Vespa velutina, but also address some of these other factors. O impacto sobre os polinizadores desde a expansión por Europa da Vespa velutina segue pendente de avaliación. Poucos estudos centráronse neste impacto e as implicacións a longo prazo nun servizo ecosistémico como a polinización. Pero existen outros riscos para os polinizadores asociados á presenza da Vespa velutina en Europa? Estamos investigando neste proxecto europeo con mostras de todos os países europeos onde hai velutina. Estas mostras diseccionamos os tubos digestivos e a partir de aí investigamos a presenza de entomoparásitos digestivos, que son normalmente os causantes de patoloxías importantes nas poboacións de insectos. Ademais dos efectos directos que causa a predación da velutina sobre as poboacións de insectos, nós estamos interesados noutras afeccións que tamén poden supor unha amenaza importante para as poboacións de polinizadores en Galicia. No contexto deste proxecto Atlantic Positive, estamos investigando a diversidade de especies de parasitos que hai na especie invasora, Vespa velutina, e os que se atopan nas especies de polinizadores autóctonos. Entón, nos traemos as mostras biolóxicas ao laboratorio, entón aquí facemos as extraccións, facemos a disección dos tubos digestivos e despois facemos análise xenética. Identificamos todo con ferramentas xenéticas que desenvolvimos neste laboratorio de forma específica para estes estudos. O que estamos facendo é unha primeira descripción das diversidades de especies e tamén a diversidade xenética destas especies. E saber como, para intentar inferir como poden interactuar entre sí, porque sabemos que moitos parasitos son capaces de aparecer en moitas especies distintas de polinizadores. É dicir, que o mesmo parasito está presente en distintos hóspedes. É moi importante este tema porque sabemos que hai grandes ou importantes patoloxías para nos polinizadores causadas por parasitación. E hai especies recentes, expansión recente de especies de parasitos procedentes de Asia que causaron grandes estragos na saúde dos polinizadores autóctonos, sobre todo da abella melífera, pero tamén se está descubrindo que son capaces de infectar outras especies. Esta evidencia, unida á extraordinaria densidade que esta vespa asiática alcanza en Europa,
fai que esta especie invasora poida alterar a dinámica natural dos patóxenos, contribuindo activamente á súa dispersión, ameazando a longo prazo a supervivencia de numerosos insectos autóctonos. En Europa, a depredación das avespas asiáticas nas colmeas é moi importante. As abellas domésticas representan entre o 30 e o 60% das presas. Ao redor do 30% das colmeas poden colapsar pola presión de caza das velutinas, chegando mesmo ao 80% en pequenos apiarios. Ademais da depredación directa, o impacto nas colmeas débese tamén á presenza das velutinas cazando na entrada. Esta presenza fai que as abellas se refuxen no interior da colmea e non saian a recoller o néctar, o que pode provocar unha diminución dos recursos para a hibernación dos enxames. Esto le llamamos la parálisis de la colonia o la parálisis de la colmena. Dejan de salir al campo las abejas, entonces dejan de polinizar, dejan de recoger comida y dejan de hacer sus funciones naturales. E aí unha destas tarefas é a loita antiparasítica, a limpeza. Todas estas actividades son susceptibles de ser modificadas cando atacan as velutinas e as abellas deixan de sair. Entón, pois estamos investigando que procedimento pode utilizar un apicultor para reducir este efecto da velutina sobre as colonias, en colaboración con outros grupos como a Universidade de Vigo e outras universidades. Lo que desarrollaron en Francia y que luego lo adaptamos aquí en Galicia es el uso de unas trampas llamadas arpas. Las arpas nos están ayudando a reducir los niveles de depredación y a reducir los efectos negativos, mejorando la supervivencia de las colonias. Otro de los métodos para reducir la población del avispón invasor es destruir los nidos. Se ubican en las copas de los árboles muchas veces y dentro de la vegetación. Prácticamente no los vemos sino hasta el final del otoño, cuando caen todas las hojas y son visibles, pero en ese momento ya ellas han comido un montón de insectos, ya han afectado a los colmenales vecinos, ya han picado a los vecinos, entonces es muy tarde. Lo que hemos querido nosotros también con el proyecto Positive es desarrollar y mejorar los métodos para detectar las colonias lo más temprano en la temporada que nos sea posible. Marcamos individuos y tomamos tiempos y tomamos direcciones para encontrar la posible ubicación del nido. Junto con este método hemos trabajado con sistemas de radioseguimiento. Unha das técnicas que estamos a evaluar é o radioseguimento. A hora de localizar niños en concreto, por exemplo, en zonas de interés como son alrededores de colexios ou en zonas onde a expansión da velutina non ten grandes densidades. A vespa velutina é un insecto relativamente grande e cos transmisores máis pequenos pode ser capaz de transportalo e desta maneira podemos seguila e localizar os seus niños. Destacados especialistas na loita contra a vespa velutina ao redor do mundo deronse cita nun congreso organizado no marco do proxecto Atlantic Positive na Universidade de Vigo. Na actualidade, este proxecto internacional é a maior iniciativa de investigación posta en marcha en Europa para limitar a expansión desta especie. Con todo, comprender os efectos de vespa velutina sobre a biodiversidade precisará estudar o seu impacto a longo prazo nos polinizadores e na reprodución das plantas.